E venres, cada 2 venres falamos de saúde con xente que sabe moito de cuidar a nosa, porque como vostedes xa saben, aínda que moita xente non se dá conta ata que ten que ir a un centro de saúde, hai excepcionais, maravillosos e maravillosas profesionais que están nos centros de atención primaria para axudarnos cando a cousa se pon fea. E tamén para ensinarnos, e iso é o que tratamos no programa nesta Acea da Saúde, a ter esa cultura de cuidarnos, de sentirnos ben e de cuidarnos para estar ben, non só sentirnos. Temos, como todos os venres que veñen, a Tino Pérez, a Martín Iglesias e a Glenda Rodríguez. Que tal os tres? Moi bo día. Moi buenos días. Hoxe de que nos ides falar? En que nos ides aconsellar? Bueno, hoxe imos dedicar este episodio a falar de mitos e lendas relacionados ca saúde. Bueno, os mitos e as lendas eran dous tipos de narrativas populares que eran o xeito máis común de transmisión dos principios, dos valores ou crenzas culturais dunha comunidade. Se nos acordamos a mitoloxía, pois é o conxunto deses mitos, non? Pero ahora imos falar dos mitos relacionados ca saúde. Os mitos relacionados ca saúde xa sabemos que son esas enseñanzas que se transmiten entre a xente e que moitas veces poden estar errados, poden ser verdadeiros ou poden ser falsos. E quero distinguir aquí os mitos dos bulos ou das fake news. O bulo é unha noticia falsa propagada intencionalmente con algún fin. O mito é algo que nace da sociedade. Os mitos antigamente tiñan un carácter educativo e eran de transmisión oral fundamentalmente. E isto é o que se sigue mantendo ainda hoxe en día. No eido da saúde hai mitos, moitos mitos, e hoxe imos falar de algúns deles. Para eso, quero que presentar aquí a Glenda, que vai nos falar dun par deles. Pues venga, empiezo yo. El primero, el Aquarius y bebidas similares son adecuadas en la gastroenteritis o episodios de diarrea y vómitos. Creo que esto lo hemos hecho alguna vez todos, ¿no? O lo hemos utilizado. Pues bueno, es una mala idea por dos motivos. Por un lado, porque no repone electrolitos, es decir, sodio, potasio, en las cantidades necesarias para nuestro cuerpo ante esta situación. Y segundo, porque tiene un alto contenido en azúcar, casi 7 terrones de azúcar. Esto va a hacer que se genere o llegue al tubo digestivo mucho más azúcar y este azúcar va a atraer más agua, con lo cual más diarrea. Entonces, para tanto el control de la deshidratación en vómitos, diarrea, etcétera, lo mejor, solución de rehidratación oral, ¿vale? Disponible en todas las farmacias, que poseen esas cantidades de electrolitos que se necesitan y no tiene el alto contenido en azúcar que tienen este tipo de bebidas. O sea que a Coca-Cola tampouco, non? Eso que dicían a Coca-Cola que limpaba, que poñías un clavo e limpaba todo e que te limpaba igual o estómago. Ese tipo de cousas que decía Tino, ese tipo de cousas que xurden da cultura popular ou de ignorancia popular moitas veces, non? Bueno, hay mucha sabiduría en la cultura popular. En este caso, pues no funciona por estos motivos y sobre todo por el alto contenido en azúcar que tienen este tipo de alimentos. Ya no nos van a patrocinar. Bueno. Y digo yo, sigo con otro, este ya un poquillo más serio y que me parece muy, muy importante. El siguiente mito va a ser: las vacunas producen autismo. Creo que esto también lo hemos escuchado en algún momento todos, no es algo muy, muy común en el día a día de nuestros compañeros que trabajan en pediatría, estas dudas, ¿no? Al final, pues... Pero eso me dice en serio, eu digo como xente da calle. Hai xente que cree eso? Sí. Sí, é moi común. Sí. De verdade? Mito. Mito sí. total, non? Sí. Efectivamente, mito total. Esto está súper demostrado con muchos estudios con evidencia científica de calidad, comparando niños a lo largo de todo el mundo, vacunados, no vacunados y las tasas de autismo, ¿vale? Y esto ya podemos decir con certeza que no es verdad. ¿De dónde surge? Porque a veces la gente dirá, bueno, ¿y esto qué pasa? Se dijo un día y si el río suena, ¿no?
Hace unos años, en 1998, se hizo un estudio en Reino Unido que relacionaba la vacuna de la triple vírica, sarampión, rubeola, paperas, con el desarrollo del autismo. Más tarde se descubrió que este estudio, aparte de tener escasa evidencia científica, era fraudulento, pues no se había hecho como se tenía que hacer. Este artículo ya está retirado, pero bueno, desafortunadamente, a raíz de esta publicación, las tasas de vacunación descendieron y se generó pues este falso mito. Bueno, pues estamos falando de mitos, de informacións ou creencias, non quero decir creencias porque eso va máis cuestión con algo de fe, ¿no? Pero sí en circunstancias ou afirmacións que están aí na sociedade que son erradas. E hoxe estamos desmontando o programa. Este AC da Saúde ten precisamente ese obxectivo, é dicir, divulgar, ensinar e crear esa cultura para que teñamos seguridade en moitos temas. Que outras curiosidades? A mí eso das vacinas me deixou, eso de que provocan autismo deixoume totalmente, non sei, me parece increíble que hoxe en día no século XXI alguén crea eso. Que outras mitos ou bulos, bueno, mitos están estendidos? Moi estendidos na poboación, e máis moi coñecidos. Un deles tiño catarro porque me pillou o frío. O frío en sí, por sí solo, non provoca ninguna enfermedade. O catarro, os resfriados, son provocados por virus. O que pasa é que estes virus sí que lles gusta o frío. A temperaturas máis baixas pois favorece a súa multiplicación e hai máis cantidade. Ademais, o frío afecta ao noso sistema inmune, ao noso sistema de defensa. Fai que perde eficacia. Por exemplo, nos pelos da nariz, que teñen unha función de atrapar o polvo e os microorganismos, fainos un pouco máis perezosos. O frío reseca as nosas fosas nasais e, ademais, nas vías respiratorias, este aire frío provoca que haxa menor circulación e haxa menos defensas activas. Sumándolle isto tamén está que nas épocas de frío a nosa vida social redúcese a espacios cerrados, favorecendo o contagio entre destes tipos de virus. Pero que ademais, vamos facernos un par de preguntas máis, se non teño que tomar antibiótico se estou resfriado? A resposta é no, o antibiótico ataca as bacterias. Neste caso, como xa dixemos, os resfriados son provocados por virus. Pero aínda que teñas moco verde, pois o moco é unha maneira que ten o noso corpo de defenderse. Que sea verde non quere dicir que sea máis grave, senón que o noso corpo, cando detecta un patóxeno, o que fai é enviar aí as defensas, os glóbulos blancos, que atocan este patóxeno, en esa pelea morren e liberan unha enzima que provoca o color deste moco. É dicir, que ter esa mucosidade quere dicir, evidentemente, que estamos enfermos, pero é unha boa sinal nese sentido, é dicir, que estamos reaccionando, non? Quer dicir, que o corpo está atacando, sí, eses patóxenos, sí. Bueno, vexo que hai moitas cousas. Algúnas me soan máis de escoitalas, outras como da vacina, bueno, me parece máis perigosa que a xente crea eso, pero me parece un programa moi interesante. Xa me decía a ti no principio que me ia gustar, porque é un programa no que aprendemos cousas, e do que se trata. Que máis cousas? Contádeme máis. Pois outro mito tamén moi estendido é o do corte de digestión. Isto de que sempre se di, sobre todo nas praias, de despois de comer hai que esperar 2 horas para bañarse. O corte de digestión non ocorre como tal. O que ocorre é un choque térmico. É dicir, pasamos dun ambiente moi caluroso, estar tendido na toalla co calor do sol, a meternos na auga moi fría. Este choque térmico o noso organismo interpretou como un ataque, como unha agresión. E o que fai é trasladar a sangre da periferia aos órganos internos para manter a calor, xa que nota ese choque térmico. Isto que provoca é o que sufre este desplazamento desta sangre da periferia aos órganos internos, afecta tamén o cerebro e provócanos esos síntomas como son as náuseas, os vómitos, os síncopes que pode provocar. E está relacionado coa comida porque despois dunha comida copiosa o organismo envía sangre por sistema digestivo para axudar a facer a digestión. Que pasa? Que se provocamos este choque térmico xa hai menos sangre na periferia disponible por culpa de que está a sangre concentrada facendo a digestión e, ademais, provocamos que o organismo desplace esa sangre para os órganos internos e o cerebro ten menos sangre disponible, provocando esos síntomas. Por eso se recomenda introducirse pouquiño a pouco na
na agua fría. Xa che digo eu que había outra creencia, eu cando era pequeniño é o que te transmitía a todo o mundo, que non podías, pois se te cortaba a digestión, comer polvo con auga, non podías beber auga tomando polvo, verá que ao mellor era viña dos produtores de viño, non? Pero había esa creencia tamén, e moita xente dicía, non te comas polvo, tomes auga co polvo, porque despois se te vai cortar a digestión. Pois eso sí que nunca escoitar, Sí, Sí, yo xa lo digo. escuchaba. Sí, pues, Pegaba los tentáculos. sí. Sabiduría popular. Por Ese é eso- o dos chicles que se pegaban ao estómago cando Sí. comías chicles, que non se tragaba. Aí se tamén, Sí, que se pegaban os tomos, chicles. Sí. Pues ese non o escoitara eu, ves? Sí. Igual aquí sí que tenía más que decir la cultura del vino. No, pois era unha cando era cativo, hai moitos anos deso, pois había unha certa creencia da xente que non se pode tomar auga con polvo porque se che corta a digestión. Outra cousa que aprendemos. Outro mito. E que outros mitos tendes por aí? Bueno, pois imos rematar con outros dous máis. Eu vou falar do tabaco. Do tabaco e de esa creencia popular de que se rebaixamos o consumo do tabaco ou fumamos pouco, afectanos menos a saúde, podemos estar máis sans. E non é certo. As persoas que fuman constantemente unha media de menos dun cigarrillo ao día durante a súa vida teñen un 64% máis de risco de morrer prematuramente que non os non fumadores. Sempre hai risco. E os que fuman xa entre 1 e 10 cigarrillos resestran cerca dun 90% máis de risco de morte prematura que os que nunca fumaron, Isto é un estudio bastante recente do Instituto Nacional do Cancro en Estados Unidos. Por eso hai moitos fumadores que creen que fumar pouco non afecta a súa saúde. Os resultados deste estudio apoian as advertencias de saúde de que non hai un nivel seguro de exposición ao fume de tabaco, tanto activa, ou sea, os fumadores, como pasiva. E eche preguntar, a xente que non fuma pero que está ao redor tamén? Tamén ten risco, ten moito risco de morte prematura. Morte prematura quere decir morrer por causas dun cancro de pulmón ou morrer dunha enfermedade cardiovascular. A iso me refiro. E outro tamén relacionado co fumar, pero esta vez co fumar cannabis. Tamén hai un mito por aí que di que fumar cannabis resulta menos prexudicial que fumar tabaco. Falso tamén. O cannabis primeiro mestúrase co tabaco, eso xa estás fumando tabaco, e ademais o cannabis contén moitos dos carcinóxenos e mutáxenos do tabaco en maior cantidade, un 50% máis. Ademais, a forma de consumilo, que é fumada normalmente sen filtro e con aspiracións profundas, fai que aumente o contacto do alveolo pulmonar cos tóxicos. Ten efecto broncodilatador, absórbese mellor as sustancias tóxicas e tamén é moi perxudicial para os fumadores pasivos, o cannabis. Moita xente di, pero non hai un uso terapéutico do cannabis que se utiliza para algunhas doenzas. Sí, pero igual que hai medicamentos derivados do opio, ninguén se lle ocurre fumar opio, ou ninguén se lle ocurre consumir heroína, vale? Sempre que se fai un consumo deste tipo de sustancias de forma terapéutica, ten sempre que estar controlada por un profesional da saúde. O consumo ao longo da vida do cannabis aumenta máis de 5 veces o risco de padecer psicose. E isto é algo que non se lle dá ninguna importancia e non se comenta moito. Sí, importantísimo. De hecho, no esperaba que lo dijeses, pero porque no sabía que ibas a comentar esto, pero me alegra que lo digas porque lo vemos muchísimo en la consulta y es un consumo muy muy banalizado, ¿no? El porro en el adolescente, etcétera, y creo que cualquiera de los que estamos aquí a lo largo un poco de estos años de vida laboral son cosas que vemos muy en el día a día. Evidentemente hay más factores genéticos, etcétera, pero muchas veces el disparadero para este tipo de enfermedades viene por aquí. De algo que, repito, creo que está muy muy banalizado. Le quitamos como mucha importancia y sobre todo mucha importancia respecto al tabaco.
Sí. Pois eso, o mito de que é menos perxudicial que o tabaco, porque non fumas tanto tabaco. Mira, fumas tabaco igual e ademais os tóxicos que leva o propio cannabis. Sí, é moito máis frecuencia isto que dir da psicose no cannabis, moito máis frecuencia do que se pensa. Aquí, os tres que somos enfermeiros, creo que todos vimos máis de un caso seguro. Sí. Es una cosa que llama mucho la atención cuando lo comentas pues con un entorno, ¿no? Amigos, familiares no sanitarios, y cuentas esto y siempre es algo que llama la atención. Bueno, para eso, como chama a atención, pero como pode haber moitas dúbidas, pues este programa de hoxe, que a mí me parece moi importante que se fan este tipo de programas para que a xente teña claro, e ademais o que están a escoitar o din persoal sanitario, persoas preparadas que todos os días traballan en este ámbito e que ven cousas, como decía Glenda antes, que mellor que eles e que elas para decirnos a verdade, a que debemos querer. Non vos queda ningún máis, non? Porque me quedé con ganas, Non, faremos máis edicións deste mitos e lendas, porque hai moitos mitos relacionados ca saúde. Queremos acabar recomendando que sempre acudamos aos centros de saúde. Preguntemos aos profesionais, información nas redes, que busquemos información fiable, evitemos as redes sociais, evitemos os influencers e os sitios web non verificados. Que vayamos a fontes seguras e sempre que teñamos dúbidas a un profesional. Pois a Glenda, a Tino, a Martín, moitísimas grazas, sobre todo por darnos esa seguridade, decirnos a verdade, para que non nos deixemos levar e non nos fiemos de todo o que nos din, que non lo diga alguén que sabe. E nos centros de saúde e aquí no servizo de atención primaria en Culleredo hai estupendos profesionais que seguro que se foron algunha vez ao médico aquí no noso municipio, pois xa o saben vostedes. Bueno, vos espero en 15 días, Aquí estaremos. Gracias. Gracias a vos.